O pabillón municipal Torres Colomer de Palmeira acollerá o sábado 28 de marzo unha nova edición da velada de boxeo que organiza o Club El Canario. Dará comezo ás 6 da tarde. En el prevense un total de 8 combates, un deles de categoría profesional. Traemos un combate profesional entre Juanca de Vigo y un chico de Portugal, que el chaval Juanca está empezando con la carrera profesional y desde el club le echamos una mano. Después también tendremos un combate de chicas que se van a celebrar el Campeonato Gallego Neoprofesional, 5 asaltos de 2, Silvia y Carla, del Equilátero de Santiago y del Narón del Club Narón de Narón, evidentemente. Y ese va a ser un espectáculo esas dos niñas. Y después por parte de nuestro club compite Lucas, que va a ser su segundo combate, Fran, su segundo combate, Juan Antonio va por el sexto, si no me equivoco, y el señor Mauro va por el 12º, si no me equivoco. Ya estos dos últimos niños ya tienen un poquito más de tablas, pero el pequeño Lucas y Crujeras van ahí a darlo todo en su segundo combate. Dende o concello que colabora coa iniciativa fan unha chamada a asistir ese día a presenciar a velada. E a verdade é que é un orgullo que podamos traer este tipo de eventos para a Ribeira, que vexamos que Ribeira sigue nutríndose de todo tipo de deportes, e que no mundo do boxeo pois xa cada día vamos sendo un referente gracias ao boxeo canario. Dende a Consellería de Deportes animamos a todos a vir ver esta velada. As entradas terán un custe de 10 euros e poderán adquirirse en taquilla o mesmo día da velada. Dende a organización agradecen tamén ao Concello o seu apoio, así como tamén ao resto de empresas colaboradoras, xa que sen a súa axuda non poderían realizar este evento.